Damos conta dos resultados da Copa de España de Augas Abertas disputada este fin de semana en Benidorm. O domingo disputouse en Benidorm a final da cuarta Copa de España de Augas Abertas con ampla participación galega. Por unha banda, a primeira participación dunha selección galega con 9 deportistas e por outra a participación de outros 3 coa selección española. Na proba de Benidorm, sobre unha distancia de 5,5 km, máis destacado foi a vitoria en categoría feminina de María Valdés do Club Natación Liceo. Carla Goyanes, do Natación Galaico, foi sexta e Paulo Otero, do Liceo, 10ª. Na categoría masculina, Gaspar Andrade, do Arzúa, foi sexto e Alex Lajes, do Club Natación Ribeira, rematou 10º. Na clasificación final da Copa de España, María de Valdés foi a vencedora absoluta. Carla Goyanes foi segunda en categoría júnior e Laura Rodríguez do Ponteareas, quinta en júnior 2. En categoría masculina, Gaspar Andrade rematou cuarto absoluto. Pablo Cabana do Ponteareas foi quinto en categoría infantil, mentres que o ribeirense Alex Lajes foi sexto en categoría júnior 1.